Ingredientes para facer unha empanada de atún. Para a masa, fariña, auga, aceite, sal, un ovo e levadura. Para o recheo, sardiñas, tomate, tres ovos, atún e aceite. Para pincelar a masa, un ovo. Os utensilios son un pincel, dúas culleres, un rodillo, un bol, unha tixola, unha pota e unha bandexa de forno. Primeiramente poñemos os tres ovos a cocer. Mentras que os ovos cocen, vamos facer a masa. Primeiro echamos a fariña. Agora echamos a levadura. Botamos o. Despois botamos a auga. Agora vou poñer o aceite. Agora o ovo. E finalmente o sal. Agora temos que remexer. Agora, como non podo remexer máis ca culler, vou facelo ca man. Agora vou deixala reposar unha hora. Agora vamos facer o recheo. Primeiro vamos botar o aceite. En segundo lugar, vamos botar a salsa de tomate. E por último, o atún.. Deixamos de mecer. Agora que xa está o recheo feito, as sardiñas trituradas, agora vou a triturar os ovos. Agora que xa están os ovos triturados, vou a destapar a masa e a coller a mitade máis grande. Agora vou a estender a masa. Agora que xa teño a masa estendida, vou estirar o recheo. Agora que xa teño o recheo estendido, vou botar as sardiñas e o ovo. Quita a cuchara, ou? Vacía xa os platos de encima agora. Bien. Agora vou a estender a outra mitade da masa. Agora que xa puxen a parte de arriba da empanada e a dobrei, vou facer un burato co dedo e. E pinchala. Agora vou pincelar a empanada. Agora que xa rematei de pincelala, vou poñela no forno 30 minutos. Esta é a empanada de atún. Se o bandullo queres fartar, a empanada de Claudia has de probar.